Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente. Galegos e galegas, persoas que nos siguen desde a tribuna do Parlamento, representantes dos medios de comunicación, deputados e deputadas, señor Rueda, antes de que sexa demasiado tarde, queremos recordar a todos que a guerra sempre deixa un mundo peor do que atopou. A guerra é un fracaso da política e da humanidade. Son palabras do finado Papa Francisco e quero facelas miñas porque coincido o 100%. A guerra é un fracaso e sempre deixa un mundo peor. Por iso, síntome orgullosa de que o BNG estea do lado correcto da historia, do lado da paz, do antiimperialismo e da defensa da igualdade e da soberanía dos povos. Facémolo sabendo que queren impoñer o pensamento único e demonizar a quen pensa diferente. Neste caso, atacando o pacifismo fronte ese belicismo que persegue un brutal incremento do gasto militar. E que ninguén se leve a enganos. Máis gasto militar e menos sanidade, menos educación e menos pensións. Esa é a realidade. Como queren xustificar esta carreira armamentística? Como sempre, acudindo ao medo e a mentira. Así empezou a guerra de Irak e así empezan todas as guerras. E denunciamos, ademais, a hipocresía dunha Unión Europea que nos fala da defensa da soberanía e do dereito internacional no caso de Ucraína, pero que mira obscenamente para outro lado ante o xenocidio do pobo palestino. A mesma hipocresía, señorías, de quen na crise de 2008 impuxo a disciplina fiscal, apretou o cinto cando se trataba de salvar as persoas que o perderan todo, pero que agora rompe esa disciplina para comprar bombas e misiles. Todo para xustificar o inxustificable. Unha escalada belicista que traerá máis inseguridade e recorte de liberdade. Por iso, unha vez máis, nos decimos non no noso nome. Porque sabemos tamén que detrás deses conflitos hai intereses xeopolíticos. A guerra comercial é a resposta de Estados Unidos a un mundo cada vez máis multipolar e o avance de China. E no medio temos a unha Unión Europea subordinada a Washington, como demostran coa súa sumisión á OTAN ou na tépeda resposta ante os aranceis. Non é o que nos gustaría, pero desde logo é o contexto no que temos que actuar. Un contexto complexo, convulso, onde os cambios se aceleran. Un mundo onde impera cada vez máis a política de palabras ocas, onde o que se di non ten ningún valor e onde a propaganda sustitúe os principios. Así é como se entende que neste Parlamento un presidente, sen poñerse colorado, dixera diante de todos e todas nós, hai un ano: non esperen de min que responda a ningún interese que non sexa o interese de Galiza. Palabras ocas e propaganda para enmascarar, señor Rueda, que vostede é o presidente máis antigalego e desleal da historia. Sí, porque os seus feitos, señor Rueda, falan máis que as súas palabras. O seu proxecto de goberno consiste en vender Galiza a prezo de saldo. Cree realmente
que vostede foi elexido para encher os petos das empresas amigas? Cree realmente que foi elexido para poñer o interese duns poucos por riba da vida dos galegos e das galegas? Ninguén, absolutamente ninguén, o elexiu para iso, porque o resultado das urnas non é un cheque en blanco para traizoar aos galegos e as galegas. Hai algo, señor Rueda, que as urnas nunca lle deron, pero que tampouco nunca lle darán: o dereito a gobernar en contra de Galiza, que é exactamente o que está facendo, e iso é imperdoable. Vostede proclamouse servidor de Galiza, pero realmente é servidor de Altri, é servidor dos que queren facer negocio coa sanidade, é servidor das eléctricas, dos que fan negocio coa vellez, das empresas amigas e de familiares do Partido Popular, os que rega con contratos a dedo. E voulle poñer un exemplo: 1.600 contratos a dedo por valor de 7 millóns de euros a empresa que dirixe en Galiza a irmá do seu xefe, o señor Feijóo. Ese é o seu plan de digitalización. Señor Rueda, vostede non serve a Galiza, vostede sérvese de Galiza. E as consecuencias do seu goberno antigalego e desleal son nefastas para o país. Porque a pregunta clave neste debate do Estado da Nación é: está Galiza mellor tras 16 anos de gobernos do Partido Popular? Hai un dato demoledor que responde a esta cuestión. Mentres no Estado a poboación medrou en máis de 2 millóns de habitantes, en Galiza co seu goberno perdemos 90.000. E a imaxe que nos devolve este dato é a dunha Galiza paralizada, estancada, arrastrada por un goberno do Partido Popular sen proxecto, que conduce co freno de man posto, que desperdicia o potencial e a riqueza do país, ou aínda peor, que a malvende o mellor postor. A conclusión é que temos un goberno antigalego e desleal que fai que Galiza perda cando ten todo para gañar. Pero é que é normal que Galiza perda cando o seu goberno en materia industrial ten unha única máxima: gobernar a favor das multinacionais, dos grandes lobbies eléctricos mineiro e forestal. O seu goberno é unha auténtica máquina de producir normas que desprotexen as persoas, o territorio e o medio ambiente. Sí, e como vos virtuosos da propaganda intentan poñerlle a etiqueta verde, o greenwashing, nin máis nin menos que a unha macrocelulosa, o mesmo que fan coa megaminería contaminante ou o espolio eólico. Vostede, señor Rueda, é incapaz de conseguir ni un só proxecto tecnolóxico de futuro e de vanguarda. Só trae para Galiza os proxectos contaminantes que os demais non queren, máis propios do franquismo industrial que dunha Galiza do século XXI. O último exemplo vémolo na mina de Doade. Queren extraer litio para as baterías de coches, pero resulta que a fábrica de baterías vai para Zaragoza, onde creará 4.000 empregos. E para completar a foto, resulta que a empresa que quere explotar ese litio tamén ten as súas oficinas centrais en Zaragoza. É dicir, para Galiza, espolio, destrucción e contaminación. Para outros, emprego, tecnoloxía e produción. Ese é o resultado de gobernar contra Galiza, señor Rueda. Un presidente que pensara en grande, o mínimo que faría sería exixir que as baterías que se van facer co litio galego se fixeran en Galiza. Pero vostede non, a vostede faltoulle tempo, sí, para recibir os promotores e bendecir o mesmo proxecto que en 2020 se rexeitou polo impacto ambiental. Pero a vostede iso que máis lle dá? Que máis lle dá?
Sí, xa terá tempo de nomear a dedo a outro cargo político que lle faga a declaración de impacto ambiental favorable como fixo con Altri. Que máis lle dá? Altri, que é o paradigma de como vostede goberna en contra de Galiza desde a deslealdade máis absoluta. A un lado temos a unha empresa portuguesa que quere colocar unha bomba ambiental no corazón do rural deste país. O outro lado, a xente da comarca de Arzúa Ulloa con 4.000 empregos directos e os 19.000 empregos directos que hai na ría de Arousa que recibirá a auga do Ulla contaminado pola celulosa. Eu creo que non fai falta ser un experto en bioloxía mariña para poder deducir os efectos negativos que vai ter nunha ría cuxa productividade xa está en caída libre. E de que lado se pon o señor Rueda? Do lado de Galiza, do lado da xente do rural e do mar. Non. Vostede sempre en contra de Galiza porque é o presidente máis desleal da historia. Vostede elixe ser comercial de Altri, que ademais, señorías, fíxense, ten como socio a Grinalia, a empresa na que está recolocada a súa compañeira de partido e exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. Outra vez, as portas xiratorias do Partido Popular perfectamente engraxadas. Aquí non fallan. Alguén lle sorprende, señorías, que unha exministra como Isabel Tocino ou un exconselleiro de Medio Ambiente como Carlos del Álamo estiveran no Consello de Administración de ENCE? Alguén lle sorprende que Navigator, outra empresa do lobby do eucalipto, acabe de fichar o exdirector de Conservación da Natureza, Ricardo García Borregón? Non nos sorprende, verdade? Cal será a próxima porta xiratoria? Algún director xeral, algunha conselleira ou será a súa, señor Rueda? Mérito se está facendo, Leva meses peregrinando de porta en porta por Madrid e Bruselas, petando para que lle den a Altri 250 millóns de euros de axudas públicas para que contamine o río Ulla e a ría de Arousa. Mire, se adicara o 10% dese esforzo ás PEMES e os autónomos deste país, mellor nos iría, señor Rueda, moito mellor. Pero fágolle, ademais, unha proposta. Fágolle unha proposta, desactive esa bomba industrial e traballemos xuntos para que haxa 250 millóns de euros que veñan a Galiza para sanear o río Ulla, para regenerar a ría de Arousa, para apoiar a PEMES e autónomos e para apoiar os nosos sectores productivos, porque iso sí que é un proxecto tractor, señor Rueda. Iso, señor Rueda, sí que sería pensar en grande. Megaminería contaminante, macrocelulosas e a súa gran terceira proposta industrial é favorecer o espolio das eléctricas por terra e por mar. Por que tanto empeño en reducir Galiza a unha colonia das multinacionais, señor Rueda? Por que? A este paso xa o último que lles falta é poñer un cartel: Galiza, véndese. E os datos demostran que a súa estrategia de vender Galiza é nefasta. O sector industrial perdeu peso no PIB, perdeu 31.700 empregos entre 2008 e 2024. En contraposición, señorías, a alternativa industrial do BNG
consiste en algo moi simple, poñer a riqueza do país ao servizo do país, con iniciativas novidosas como un fondo soberano, Nova Galiza Innovadora, que nos permita mobilizar 1.200 millóns de euros até o ano 2030 para investimentos estratégicos, apostando pola ciencia, incrementando o gasto en I+D+I até o 2,5% do PIB. E en materia enerxética, frear o espolio, crear unha empresa pública de enerxía, unha tarifa eléctrica galega e recuperar as concesións hidráulicas a medida que caduquen, e que é unha cuestión de sentido común. A enerxía de Galiza, o servizo de Galiza. E se nos últimos anos algo aprendemos é que producir alimentos é estratégico, pero con vostedes o sector pesqueiro e agrogandeiro cada vez teñen máis dificultades para saír adiante. Somos unha nación pesqueira, pero en 2024 Galiza rexistrou a maior caída do emprego da súa historia, afectando a todas as actividades extractivas sen excepción. Foi tamén un mal ano en canto ás vendas en lonxa, en concreto, señor Rueda, o peor dos últimos 25 anos. Está afogando o sector, pero presenta como medida estrela un bono de 50 euros para comprar peixe. Que peixe, señor Rueda? O que veña conxelado desde China en contenedores cando vostede termine de arruinar o noso mar coa contaminación de Altri. Sexa serio. Sexa serio. Se quere axudar ao sector da pesca, empece por coidar as nosas rías, que teñen a produtividade en caída libre tras décadas esperando unha regeneración integral que nunca chega. Ao contrario, o que lle está facendo o Partido Popular é darlles a puntilla coa contaminación con novos vertidos de macrocelulosas e megaminas. O seu goberno está se levando por diante a pesca e o marisqueo, pero fai escasos meses votou en contra da ILP apoiada por máis de 18.000 persoas que pedía que o sector marítimo pesqueiro fose declarado de interese xeral. Señor Rueda, aínda non explicou por que Altri é de interese xeral e a xente do mar non. Explique agora, se é capaz, e que non vai a ter mellor ocasión nin mellor lugar que este. Explíquenos tamén por que en medio dunha emerxencia climática quere converter o noso monte nun polvorín, poñendo en risco até a vida das persoas. O noso país, non lle dé a cabeza, o noso país é un gran eucaliptal, e que é a verdade, señor Rueda. 419.000 hectáreas e están ocultando os datos do os últimos datos do Plan Forestal, porque estamos en casi o dobre do previsto para o ano 2030. E aínda así, noutro exemplo de como goberna en contra de Galiza, vostede pon o noso monte ao servizo de ENCE e agora tamén o servizo das pasteiras lusas que veñen aquí a comprar eucalipto que non lles deixan producir en Portugal. Señor Rueda, vostede non só está xogando co presente do noso país, está tamén hipotecando as futuras xeracións. Recapacite e poña en marcha unha nova política que evite este desastre. Empece por unha nova moratoria na plantación de eucalipto, como mínimo até o ano 2030. Hai que apostar por recuperar 100.000 hectáreas para terras de cultivo. Hai que apostar por un monte multifuncionar ou por programas de impulso como un plan de compra pública alimentaria para que no ano 2027 o 50% dos produtos dos comedores escolares, residencias ou hospitais que se utilicen no noso país sexan frescos e de proximidade. Con isto sí que axudaría o sector do agro e do mar. Mire, vostede acaba de copiarnos unha proposta do BNG, o ticket rural, cambioulle o nome, paréceme ben. Copie tamén estas medidas e acertará, señor Rueda, acertará.
E con estes vimbios explícanse 4 realidades realmente preocupantes. Galiza non logra converxer con Europa en termos de PIB per cápita. Hoxe temos 6 puntos menos que hai 15 anos. Galiza segue perdendo posicións no índice de competitividade rexional da Unión Europea. En 6 anos baixamos 11 posicións, pasando a ocupar o posto 154. Fixemos o camiño inverso ao norte de Portugal, que estaba por debaixo de Galicia e ora está xa no 135. A taxa de investimento reduciuse a metade nos últimos 15 anos. Non atraemos capital e por riba o aforro galego marcha para fora, 33.121 millóns de euros, case a metade do noso Produto Interior Bruto. Conclusión, señor Rueda. O empresariado non confía no seu goberno porque non está apostando por investir aquí e isto, evidentemente, é un problema moi grave para o presente e para o futuro de Galiza. Un problema que tamén repercute no mercado laboral, un mercado laboral precarizado, onde soportamos a segunda taxa de poboación activa máis baixa do Estado, onde as afiliacións á Seguridade Social medraron 10 puntos menos que a media, ou onde, se tomamos como referencia o emprego autónomo, vemos como no Estado medrou un 10% e en Galiza caeu un 0,6%. Todos estes datos son demoledores e son o resultado de 16 anos dunha política desleal que fai que Galiza este perdendo cando temos todo para gañar. Señor Rueda, ten que deixar de gobernar en contra da maioría e ten que deixar de usar o goberno para converter dereitos básicos en negocio, como fan coa sanidade. Vostedes na sanidade pública xa non é que utilizaran a tesoira, aquí foron pola motosserra. Sí, cebáronse con atención primaria, cun recorte acumulado de 2.000 millóns de euros. Por iso, hoxe, hai lista de espera para ir a ver o médico de cabeceira, que é un auténtico disparate, ou por iso temos a 11.000 nenos e nenas sen pediatra. E iso nun país que ten a natalidade como a ten. Pero que, ademais, o seu goberno recorta sobre os recortes. Fíxense, en 2023 aprobaron un orzamento para a atención primaria. E que fixo o seu goberno? Recortarlle 170 millóns de euros. E isto non o denuncia o BNG, acaba de denuncialo o Consello de Contas. O mesmo Consello de Contas que acaba de destapar que tamén, desde 2019, incrementaron un 18% os concertos coa sanidade privada, 242 millóns de euros. Só con 10 deses millóns poderían contratarse todos os psicólogos e psicólogas que precisa a sanidade pública. Pero claro, non hai cartos para contratar psicólogos e psicólogas, pero sí para pagarlle un sobrecusto de 470 millóns de euros ás construtoras amigas do Partido Popular polo Hospital de Vigo. Por iso, señor Rueda, cando vostede saca a motosserra, faino por ideoloxía. Por ideoloxía. A alternativa do BNG pasa por todo o contrario. Nos cremos que hai que reforzar a sanidade pública, empezando por un plan de rescate de atención primaria, por un novo plan de saúde mental que contemple a incorporación de 180 psicólogos e psicólogas máis, 100 deles en atención primaria, porque isto é o mínimo para poder cumplir os obxectivos que marca a Organización Mundial da Saúde e non as súas raquíticas propostas que, a verdade, parece que non lles interesa solucionar o grave problema que hai neste ámbito. Hai que poñer en marcha un plan de choque para recortar as listas de espera. Hai que rescatar a área sanitaria de Vigo e correxir as deficiencias da área sanitaria de Ourense. E, por suposto, hai que acabar coa precariedade na sanidade
pública. E pídolle que deixe de esconderse detrás dos profesionais sanitarios mentres os mantén sobrecargados e na precariedade, porque hoxe o Sergas é a maior ETT de Galiza. Señor Rueda, menos teatrillo e dote a sanidade pública dos profesionais que se necesitan e coa dignidade que merecen. Sí, porque é que a sanidade necesita medidas reais e non as súas promesas e os seus anuncios ocos. Fíxese, vostede anunciou un plan de recursos humanos. Nada se sabe. Anunciou tamén un plan de atención primaria. Está en busca e captura. Ninguén o coñece. Anunciou un plan para reducir as listas de espera hospitalaria. Deste sí que sabemos algo. Sí, subiron. Non foron capaces nin tan siquiera de mellorar a situación antes da COVID. Sí. Anunciounos tamén que habería psicólogos clínicos en atención primaria. E tamén, señor Rueda, vostede anunciou que demolerían o Hospital Materno de Ourense. Señor Rueda, mentres as nais e os bebés están agardando, ese edificio xa se está autodemolendo. 3 derrumbes en un ano e medio. É unha vergoña. Unha vergoña. Vostede non tivo tempo de pedirlle desculpas ás mulleres de Ourense que teñen que parir nun hospital que se cae a cachos, pero sí que tivo tempo para organizar un acto de bochornoso, sí, para maior gloria súa. Un acto máis propio dun ególatra que dun servidor público. Pero sabemos cales son as súas prioridades. Veuse aquí tamén a presumir de educación inclusiva, cando cada ano os pais e as nais que teñen fillos e fillas con necesidades educativas especiais teñen que estar peleando por ter os recursos que o seu sistema educativo non lles dá. E tamén, señor Rueda, hoxe ten unha ocasión de ouro de explicarnos por que están en contra da gratuidade dos libros de texto. Por que? Porque suprimiron unha medida que era beneficiosa para a sociedade e para o sistema educativo. Fágolle unha proposta, rectifique e acertará. Acepte a proposta e cheguemos a un acordo neste debate do Estado da Nación para recuperar a gratuidade dos libros de texto no próximo ano, porque esa sí que sería unha medida eficaz para axudar as familias. E se poñemos o foco nos servizos sociais, vemos como o seu goberno está vulnerando sistemáticamente os dereitos das persoas maiores, as que fai esperar de media 388 días para tramitar a dependencia, máis do dobre do que marca a lei. Hai 2.716 persoas maiores esperando. Están esperando por unha valoración de grado, por a resolución de axudas ou polo acceso a unha prestación a que teñen dereito. Señor Rueda, vostede sabe cantas persoas morreron en Galiza nos últimos 7 anos agardando pola dependencia? Si lle preocupara realmente esta situación, coñecería ese dato, sábeo. 7.045 persoas agardando por un dereito mentres vostedes non facían nada. Porque o problema é que vostedes fan promesas, pero mentres as súas promesas agardan nun caixón, a cidadanía sofre a súa falta de palabra. Ni unha soa praza pública de residencias en 16 anos. E agora anúncianos que en 3 vai a construir 24. Que máis dá? A vostede pode ser 24, 50 total. A propaganda
aguanta con todo. Pero a realidade é que ten o servizo de axuda no fogar colapsado, un servizo que só dá altas por falecemento. Hai algo máis cruel que ter a unha persoa maior esperando a que morra outra persoa maior para ter o servizo que teñen dereito. E mentres isto pasa, vostede votando en contra da proposta de mellorar o financiamento do SAF que trouxo BNG a este Parlamento. Señor Rueda, con promesas baleiras non se solucionan os problemas e vostede acumula un feixe de promesas que anuncia unha vez e outra vez, sempre con un idéntico resultado, a nada. Do rexistro de familias monoparentais que anuncian desde 2011, nada. De desenvolver a Lei de Accesibilidade que anuncia desde 2014, nada. Da estrategia para combater a soidade non desexada que anuncia desde 2019, nada. Da proposta de un novo modelo de residencias públicas que anunciaron despois da COVID, nada. Da proposta de poñer en marcha os TIC móviles, nada. Dos 2 centros de coidados intermedios que anunciaba en 2021, tampouco sabemos nada. Eu cheguei á conclusión de que isto debe ser parte do estilo Rueda, demostrar unha e outra vez que a súa palabra non vale nada. A alternativa do BNG pasa por situar os coidados no lugar que se merecen. Por iso propoñemos a creación dun Sergas dos servizos sociais para darlle a dependencia ao mesmo nivel que xa teñen a sanidade ou a educación. Pero, pola contra, o que nos ofrece o seu goberno como gran medida é descargar nas mulleres o coidado das persoas maiores. Faino a cambio dun cheque de 416 euros ao mes. Por menos do que custa unha risga, lávanse as mans pasándolle a responsabilidade dos coidados ás mulleres e a súa gran contribución á igualdade. E isto é unha concepción que vostedes teñen. Sí, e xa vimos no seu acto de autobombo do pasado martes. Nunca, e digo yo, coa máxima sinceridade, nunca pensei que poderíamos asistir a un acto de tal indignidade. Xa non só polo despilfarro de recursos públicos para maior autobombo seu, sino polo uso da dor e das necesidades das persoas para facerse propaganda. Hai un límite para casi todo na vida, señor Rueda, e neste caso chámase decencia. De verdade, vostede pensa que é motivo de orgullo para o seu goberno que unha muller teña que deixar o seu traballo para cuidar da súa nai? Porque que isto formou parte do seu acto do pasado martes. Esa maneira de facer política será o estilo Rueda, pero desde logo non é o estilo Galiza, porque na Galiza que queremos e merecemos, as mulleres non teñen que renunciar ás súas aspiracións profesionais para facer de coidadoras e facer o traballo que non fai o seu goberno. Xa vemos a onde nos quere conducir co seu estilo. Isto é o Rueda feudalismo, onde a xente ten que ir a darlle as grazas, ten que ir a darlle as grazas ao gran líder polos favores que reparte. Porque vostede non quere dereitos, vostede quere caridade, non quere cidadáns, quere servos. E, señor Rueda, en política non se ven a servirse da xente, ven a servir a xente. Esa é a política que importa.
Sí, e con este papel que vostedes teñen das mulleres entendemos por que suprimiron o Servizo Galego de Igualdade, por que suprimiron puntos de información ás mulleres, por que suprimiron a Secretaría Xeral de Igualdade, por que incumpre as leis de igualdade, incluída a de loita contra a violencia de xénero, ou porque temos a un goberno que recortou as axudas ás víctimas de violencia machista no máis duro da crise e aínda hoxe son inferiores ás que había no ano 2009. Un goberno do Partido Popular que mesmo privatizou os centros de crise 24 horas, negocio cos dereitos das mulleres. E a ver se son capaces de adiviñar quen é unha das empresas beneficiadas. Sí, que sorpresa. Unha casualidade, sí. Xa están nerviosos e nerviosas no Partido Popular. Cada vez, sí, xa non lles gusta que falemos. Pois sí, vamos a decilo. A empresa que dirixe en Galiza a irmá do señor Feijóo. Unha vez máis, o PP convertindo dereitos en negocio para as súas empresas amigas. En materia de vivenda, o seu fracaso é tan absoluto que ten a miles de mozos e mozas que non poden pagar ni un aluguer, porque o único que fixeron en 16 anos foi dinamitar a política de vivenda e anunciarnos programas que son un fracaso tras outro. Fíxense. Programa de vivenda baleira. Mobilizou 30 vivendas baleiras en 4 anos. Programa Realuga de axudas á rehabilitación. Tiveron anos onde chegaron a frioleira de dar 3 axudas. 3. Programa Vivendas Vivas. Anunciaron que iba a mobilizar 300 vivendas. Resultado, 36 en 3 anos. Programa Resurbe. En 2016 anunciou 1.500 vivendas. En 2020, parecíalles pouco, subiu a aposta, 3.000. Resultado, despois de 8 anos, lograron entregar 20 vivendas. E para a guinda da torta, en 2024, que presentaron como o gran ano da vivenda, dos 12 millóns de euros para construir vivenda de promoción pública, deixou sin executar 10,7 millóns de euros, é dicir, o 90% da partida. Fracaso tras fracaso para intentar tapar con anuncios e propagandas a súa falta de política de vivenda. A realidade é que o acceso á vivenda é máis difícil hoxe que hai 16 anos, tamén que hai 3 anos, e urxen medidas para actuar no inmediato, como as que lle propoñemos desde o BNG. Declarar zonas tensionadas para limitar os prezos do aluguer e aumentar as axudas. Retirar todas as vivendas turísticas ilegais que mantén no rexistro da Xunta e fixar un límite máximo de vivendas turísticas por habitante. Mobilizar vivenda baleira para poñela en aluguer social. Só nas grandes cidades temos 90.000 vivendas baleiras. Sabe o que non vai frear a especulación coa vivenda? A súa medida de baixarlle os impostos ás grandes fortunas construtoras e fondos voitres que deciden comprar ou construir pisos para logo alugalos o prezo que lles pete. Esa é a súa gran aportación á emancipación da mocidade. Aínda que hai que recoñecerlles que vostedes en materia fiscal sí que son coherentes. Sí, son coherentes con esa minoría para que goberna. Presume de ter baixado os impostos 120 veces, como se cos impostos non se pagaran os servizos públicos. Pero o que esconde detrás desas baixadas, o que esconde é que esas baixadas son insolidarias porque benefician máis os máis ricos, empezando por eses 38 millóns de euros as 7.000 persoas con máis patrimonio, mentres mantén conxeladas as pensións non contributivas. Sabe canto lle costa a Galiza a súa política de agasallos fiscais aos máis ricos? 2.854 millóns de euros só entre 2018 e 2023. Imagine a de médicas, psicólogos, profesores que se poderían ter contratado con eses recursos. Imagine a cantidade de vivendas e residencias que se poderían ter construído.
Señor Rueda, menos política fiscal de amiguetes e que pague máis quen máis ten. Trátase de xustiza fiscal para que haxa xustiza social. E pedímoslle tamén que non degrade a democracia confundindo maioría absoluta con absolutismo e que por unha vez cumpra co que promete. Vostede promete nesta Cámara puntos de encontro, pero en 3 anos só se dignou a ter unha reunión coa líder da oposición e sempre desprezou a man tendida do BNG para chegar a acordos de país. E que o volve facer agora. Es que vostede di unha cousa e fai a contraria. Vostede promete tamén puntos de encontro. Sí, promete diálogo, pero que fai nesta Cámara? Aplicar o rodillo absolutista e intentar converter este Parlamento, nunha lameira traéndonos a crispación de Madrid, porque aí é onde se sinte cómodo o Partido Popular, porque son o Partido Popular máis ultra. Ocultan información sistemáticamente a este Parlamento, como, por exemplo, os seus acordos secretos con Altri. E mesmo se atreven a falsear a documentación que remiten á Cámara, como fixeron na Comisión de Investigación dos chanchullos do Partido Popular, e que está claro que tiñan e teñen moito que agochar. E precisamente por iso necesitan a propaganda e siguen na súa política de control absoluto dos medios públicos. Hoxe a TVG está reducida ao nodo do Partido Popular. Pero o colmo do seu absolutismo é o desprezo con quen se atreve a discrepar de vostede, mesmo insultando as persoas que se manifestan en contra das súas políticas. Eses milleiros de galegos e galegas non son alborotadores, nin son unha turba populistas. Son persoas traballadoras e decentes que expresan con toda legitimidade as discrepancias que teñen contra o seu goberno. Aprenda a respetalos, señor Rueda. É o mínimo dun presidente en democracia. E falando de respeto, tamén lle demandamos que respete a nosa lingua, a lingua que herdamos dos nosos pais, das nosas nais, dos nosos avós e das nosas avoas. Señor Rueda, que problema ten vostede co galego? A que ven esa política de acoso e derribo contra a nosa lingua? Díganolo, explíquenolo. Por que vostede sempre vota en contra do galego? Sempre lle parece que hai demasiado galego. Está claro que vostede segue detrás da pancarta contra o galego. Por que? Tal vez o seu silencio sexa a explicación destes 16 anos de acoso que nos levan hoxe. Que nerviosos están, señorías do Partido Popular. Que falta de educación. Sí. Quizáis eso expliquen de estes 16 anos de políticas de acoso que nos levan hoxe a unha situación de emerxencia lingüística. Si seguimos con esta progresión, en 6 anos o galego pode desaparecer das novas xeracións e vostedes estarán contentos, claro, porque avanzan no seu obxectivo, que é o monolingüismo en castelán. Teñan por seguro que non o van a conseguir, porque somos máis os galegos e as galegas que sentimos orgullo e amor pola nosa lingua. E a pesar de todo, señor Rueda, sigue tendo a nosa man tendida a favor do galego. Sí. E nós propoñémoslle que cheguemos a un acordo. Pactemos prazos e orzamentos para aplicar o gran pacto, o gran acordo que xa temos neste país en torno á lingua, que se chama Plan Xeral de Normalización Lingüística. Cumpran o pactado. E, en segundo lugar,
Hai que derrogar ese decreto da vergoña e o que lle propoñemos é que acordemos un novo decreto do galego que garantice ás xeracións máis novas o dereito a coñecelo e a usalo. Señor Rueda, escoite a esa maioría que lle está pedindo 1000 primaveiras máis para a nosa lingua, porque, como moi ben decía Castelao, se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Vostede, señor Rueda, non cree no autogoberno. É un presidente sumiso a Madrid e, desde logo, un presidente abandeirado do centralismo. En 16 anos só conseguiu unha competencia e que a este ritmo precisaríamos 300 anos para que se cumpra o estatuto. Ese é o seu nivel de exixencia no autogoberno. E a súa falta de defensa deste país vímola coa quita da débeda. Neste Parlamento, no último debate do Estado da Nación, acordamos solicitar unha quita da débeda e agora vostede dino única e exclusivamente pola súa subordinación a Madrid. Que caro nos sae o seu servilismo a Madrid, señor Rueda. Nós, señor Rueda, consideramos que hai que avanzar, que hai que acelerar todas as transferencias, pero que temos que aspirar a un novo estatus político para Galiza, un novo estatus de nación que nos dé capacidade para decidir naqueles asuntos que son centrais para Galiza e que inclúa, por suposto, tamén un concerto económico. Señor Rueda, un goberno pode equivocarse, pero que nunca pode facer é traizoar o seu país e a cidadanía a que se debe. As urnas deronlle o dereito a gobernar, pero non lle deron o dereito a gobernar en contra de Galiza, nin a ser o presidente máis desleal da historia. Decíalle ao inicio deste debate que a pregunta clave era se Galiza estaba mellor tras 16 anos de gobernos do Partido Popular. Tiveron a oportunidade de transformar este país durante 16 anos, pero que nos deixan é unha Galiza con menos poboación, con sectores productivos ameazados polas súas políticas. Remate, por favor. Unha Galiza con menos emprego industrial, onde as listas de espera medran ou onde estamos a cola en innovación. As súas decisións lévannos a este balance, a este punto no que é necesario poñer en marcha novas ideas e proxectos. É necesario un goberno que actúe desde a confianza no país e na xente, sin complexos e con ambición. Que desde a dignidade do que nos fai únicos podamos situarnos no mundo con voz propia, en pé de igualdade e contribuindo a un mundo máis xusto. Esa Galiza só se pode construir unindo o país e a xente para defender o que importa. Unha sanidade pública forte, unha educación que non deixa ninguén atrás, traballos decentes, unha vellez digna e, desde logo, que onde pensemos nas xeracións que veñen detrás, que teñen dereito a herdar un territorio coidado e a seguir bebendo da fonte da nosa identidade propia. Esa Galiza é posible. Só se necesita que teñamos un goberno co compás en Galiza. Aí é onde estamos os galegos e as galegas. Terminou o seu tempo. Gracias.